O Concello de Porto do Son leva meses traballando para axilizar a construción do futuro centro de saúde na localidade. Xa hai un acordo para a compra dun edificio na zona do Outeiro a través dun préstamo do Instituto Galego de Vivenda e Solo. Xa temos un acordo a través do Vigos para comprar este edificio e tamén poñelo a disposición da Conselleira de Sanidade, non? Vamos, agora temos un conselleiro novo, non creo que cambie nada, máis, como decíamos, nós estamos a nivel prioritario, a nivel 1, que xa había a consignación presupuestaria e estaba como prioritario o Centro de Saúde de Porto do Son. Aproveitando que xa temos este edificio, que además é unha estrutura que compramos a través do IGUS, bueno, o que queremos facer agora, que xa temos os informes todos técnicos e para nós os informes que temos cumple para facer un centro de saúde, pero tamén temos que ter o visto bueno da propia Consellería, do propio Sergas, non? A intención do Executivo é axilizar o máximo posible o procedemento administrativo para poder contar canto antes co novo centro de saúde. O actual presenta numerosas deficiencias relacionadas principalmente coas filtracións de auga, que implican diversos investimentos para garantir un mantemento axeitado. Aquí, o centro que temos aquí en Porto Son tamén é un edificio que ten moitos anos, que tamén ten problemas de humedade e tamén que estamos facendo mantenimiento, pero tampouco queríamos gastar moitos cartos aí. Entón, canto antes o fagamos, pois moito mellor.